Brandomil é unha parroquia do concello de Zas, na terra de Soneira. Xunto coa súa filial Brandoñas, é a máis meridional deste concello, na beira dereita do río Xallas. É unha parroquia con moita sona en Galicia, tanto dende o punto de vista literario como arqueolóxico. Dende o punto de vista literario, Brandomil, o nome deste topónimo, foi escollido polo poeta Eduardo Pondal para dar nome a un dos seus imaginarios heróis celtas, o valente Brandomil, que se enfrentou aos invasores romanos xunto con Brandoñas o Forte e a intrépida virxe guerreira Maroñas. Os tres morrerían en duro combate ante os romanos e Brandomil sería soterrado na monumental Arca da Piosa, a escasos kilómetros, un anta, un dolmen situado na parroquia de Muiño. Para o posible étimo de Brandomil, temos que ter en conta o seu pasado romano. Foi un sitio arqueolóxico moi importante do mundo romano desde séculos atrás. Pero a partir de 2008, coas escavacións de Juan Naveiro, o antigo Brandomil pasou de ser un pequeno aglomerado secundario a converterse no cuarto asentamento romano da actual provincia da Coruña, despois de Brigantium, a Coruña, Iria Flavia Padrón e Ciadella, que queda por sobrado. Esta importancia arqueolóxica acrecentouse a partir de 2019, cando empezaron a escavar os arqueólogos Lino Gorgoso e Abel Vigo, promovidos pola Fundación Brandomil e polo Concello de Zas. Aquí, na zona denominada Pedra do Altar, onde hai restos dunha vía romana que pasaba por aquí e tamén de estruturas que vemos ao fondo. O porqué deste asentamento romano? Pois era debido a que neste territorio, no subsolo de Brandomil, na parroquia, había minas de ouro e de estaño. De aí o interese dos romanos en explotalo. Por iso tamén Brandomil, o antigo Brandomil, recibiu inmigrantes pois non só da Galicia, senón tamén de fora de Hispania, mesmo do Mediterráneo oriental, como o proban inscricións en aras votivas aos deuses e deusas, e tamén inscricións contidas en estelas funerarias. Hai nomes que proceden, pois, por exemplo, da actual Grecia. Testemunho material das antiguas escavacións mineiras de ouro e de estaño na parroquia de Brandomil é esta lagoa, produto das escavacións antigas romanas, mesmo chegaron ao século XIX en certos casos. Esta lagoa é o pozo de Limideiro. Limideiro procede do latín locum limitario, que significa lugar pegado a outro, lindeiro. A existencia de minas de ouro e estaño no subsolo da parroquia de Brandomil e nos arredores explica que os romanos desviaran unha vía cara a este lugar. Esa vía sería a vía 20 do itinerario de Antonino do século III per loca marítima, de Braga a Astorga per loca marítima, é dicir, polos lugares máis achegados ao mar. Como digo, viría de Braga a Astorga, en Brandomil torcería cara a dereita en dirección a Brigantium, a Coruña, e despois por Lucos Augusti cara a Astorga. Un tramo desta vía foi escavado recentemente polos arqueólogos Gorgoso e Vigo, que vemos aquí atrás. Foi unha calzada que mesmo se utilizou ata o século XIX e principios do XX. A vía 20 per loca marítima, ao chegar a Brandomil, atravesaba os Xallas mediante esta ponte.
a chamada Ponte Vella, que aínda que ten unha fábrica aproximadamente do século XVI, está claro que tiña unha base romana. O documento máis antigo que fala desta ponte data de 1286, nun documento en castelán na corte de Burgos, en que se fala de la puente de Brandemir. Esta vía perloca marítima, segundo a documentación, pois tiña varias mansios ou parada de postas. Non hai acordo total en cal das mansios ou parada de postas sería a que estaría situada aquí no antigo Brandomil. Para uns era Claudio Nerion, para outros Grandimirum. O certo é que a maior parte dos arqueólogos e tamén dos filólogos consideran que é Grandimirum, xa desde Lope Ferreiro e outros, que sería Grandimiron ou Glandomiro ou Glandómiron, como escribe o grego Ptolomeo, ou mesmo Grandimarium. Nos últimos anos, Gorgoso e Vigo escavaron nesta zona, denominada Pedra do Altar, nome moi suxestivo, onde descubriron, entre outras construcións, as bases dunha domus, é dicir, dunha casa patricia romana. Tamén se pensou que podería ser unha das mansios que se citan na vía 20 do itinerario de Antonino, no século III. Gorgoso e Vigo publicarían o resultado das súas excavacións no libro Brandomil, Vila Soterrada, no ano 2023. A etimoloxía, pois, segundo os entendidos, en 1976, os filólogos alemáns Joseph Piel e Dieter Kremer consideraron que o nome procedería da antroponimia xermánica, dun hipotético Brandemirus, un nome de persoa non documentado, que procedería de brand, espada, e mereis, latinizado mirus, que significaría célebre. O ano seguinte, en 1977, Abelardo Moralejo Laso, profesor catedrático latín da Universidade de Santiago, que nun principio tamén dera por boa a filiación xermánica do topónimo, decatouse entre o antigo Brandomil e Grandimiron había unha semellanza formal que non se podía pasar por alto. Por lo tanto, concluiu en que había unha identificación e continuidade entre os dous topónimos, o que explica a evolución dicindo que é un caso de confusión por equivalencia acústica entre as consoantes iniciais G e B, axudado despois pola presenza de topónimos xermánicos iniciados en Brand. En suma, que o antigo Grandimirum acabaría dando Brandomil ao longo do tempo por uns cambios fonéticos totalmente normais, sumado á interferencia de antropónimos xermánicos. En tempos máis recentes, en 2010, Pablo Martínez Lema, na súa tese de doutoramento, dá por boa a hipótese prelatina de Moralejo, porque nela se combinan os datos históricos, xeográficos e principalmente os lingüísticos. Martínez pasa despois a investigar polo miúdo a etimoloxía do composto Grandimirum, Glandomiro ou Glandómiron, que constaría de dous elementos. O primeiro podería proceder do céltico glannos, beira dun río, segundo García Alonso, en 2003, ou glando, beira, segundo Leonard Curtin, 2008, ou do protocéltico glendos, ribeira, val,
na opinión de Renko Matasovic, 2009. O segundo elemento sería un hidrónimo prerromano, cunha probable base etimolóxica na forma adxectival meiros, tranquilo, en calma, que remitiría ao indoeuropeo mei, moi, mi, suave, mol, co significado de suave, mol, segundo Rosa Pedrero, 1996. En suma, que este e outros hidrotopónimos de raíz prerromana, como Mira, que existen neste mesmo concello, Mera ou Meira, farían referencia a lugares de augas mansas, tranquilas, en calma. En base a todo isto, Martínez Lema considera que Grandimiron cumpre con boa parte destas condicións para ser a orixe do moderno Brandomil, pois este lugar tamén se atopa na beira dun río, o Xallas, que nesta altura do seu curso discorre de xeito lento e tranquilo. Brandimir é a grafía maioritaria en latín medieval dos documentos consultados, correspondentes aos séculos XII e XIII, todos eles contidos no tombo de Toxo Soutos, e un en galego contido no testamento da fidalga Leonor Gonçalves de Saz, de 1334. Unha variante podería ser Brandemir, do ano 1286, como xa dixemos, un documento en castelán datado en Burgos. Desde principios do século XV xa se vai xeneralizando a grafía actual de Brandomil en documentos en galego desta centuria e tamén en castelán a partir de 1476. Para explicar a sustitución do I átono polo O tamén átono de Brandimir a Brandomil, aventuramos que influiría a proximidade do topónimo Brandoñas, da parroquia filial, documentado con O tónico no século XIII. Para Brandoñas, parroquia tamén situada na beira dos Xallas, Martínez Lema descarta, pola presenza da terminación prelatina Onia e Onias, calquera relación do seu étimo con antropónimos xermánicos. Este outro topónimo ten, polo tanto, orixe prerromana, como Baroña ou Oroña, co cal se reforza a hipótese de Moralejo e Martínez. No latín dos séculos XII, XIII e no galego do XIV conviven na escrita as formas Brandimir e Brandonias, co cal se confirma unha posible influencia mutua das dúas parroquias contiguas. En resumo, o desenvolvemento evolutivo deste topónimo sería máis ou menos, empezando por uns componentes célticos ou precélticos, Grand ou Glanos, máis Mir, que daría no século III, máis ou menos no século III, Grandimiron ou Glandomiro, e xa na Idade Media Brandimir, nos séculos XII, XIII, XIV, e Brandomil a partir do XV en adiante ata a actualidade. En suma, esta sería a posible orixe, non definitiva, de Brandomil, un topónimo único en toda Galicia, de resonancias literarias e, sobre todo, hai que ter en conta que sería o poboado romano máis occidental do Imperio.